Vin a terra e o mare galego medrar con por ti, Rosalía, por ti, Terzo Emilio, Por ti, Daniel, por ti, Manuel, por ti, que ni no me tes. por todos Boas tardes, benvidos e benvidas á nosa asociación Terra de Outes, a esta presentación dun novo libro, neste caso de Natalia de Motero. Desde nada, gracias por vir nesta tarde, así como dixo o noso compañeiro Xusto López Carril, esta tarde chuviosa, de inverno, na que, eu estou tendo unha tarde fantástica en compañía do meu amigo Mario, que levamos toda a tarde paseando de aquí para lá, dando unhas risas. Entón, para min era un pouco colofón desta tarde fantástica estar con vos aquí presentando o de Natalia. Natalia é unha rapaza que non conocía persoalmente. Falamos hai un par de anos por Facebook, que a mí lle preguntei, vendo que quitar aquel libriño que lembraredes, un libro que sacou con 17 anos, non? 17 anos, tiñas cando publicaches, estaba Baus, foi escrito con xa 16 anos, eu, vendo na prensa, pois, de que falaba sobre a orixe e o tema do libro, interesábame porque falaba do encordo da fervenza, non? Que se fixo sobre eu non sabía esta historia, sobre unha aldea que tuvo que ser desaloxada, na aldea de Baíñas, onde era originaria. Eu non conocía, sabía do encoro, evidentemente, pero non sabía que detrás dese encoro tamén había unha aldea que fora desaloxada, non? Hai uns 50 ou 60 anos. Entón, pois, conectei con ela, interesado polo libro, sorprendido tamén pola súa xuventude, non? Que tivese estas inquietudes. Ela, pois, moi humildemente me dicía pois, que era un libro que non me iba a interesar porque era poesía, eran como contos, que non tiña interese polo que eu quería ver, e ao final, pois, amablemente díxome que me pasaría o PDF, que o libro estaba esgotado, levaba xa 3 edicións, esgotárase, e díxome, mando o PDF, pero ao final o que me mandou, díxome, mira, como non che vai interesar, en vez do PDF vouche mandar outro libro que che pode interesar, que é unha pequena tese que se fai europea, sobre as vilas asolagadas pola agua, polos encoros e así. E, moi interesante, evidentemente, e tamén me dou o dato, pois, de, como se chama o xornalista Oreiro, non? Lois Oreiro, que é xornalista da Televisión de Galicia, que tamén é oriundo de Brandomil, en Zas, que tamén ten un libriño sobre a historia do río Xallas, un percorrido literario alrededor do río, non? Que está publicado en 3C3. Pois son temas que a mí me interesan moito, non? Tamén polo río Tambre, como sabedes, que é o río que está onde eu nasín, case, é onde vivo, non? Que vivo nasín en Cando, como sabedes, vivo en Negreira, entón é un río que tivo moi presente tamén, non? Entón interesábame esta temática dos ríos e estas historias. E Natalia, pois, foi o único contacto que tive con ela daquela. E hoxe, pois, vin que quería publicar este libro, foi o coincidencia que eu este aquí porque ia estar o presidente, Xoán Mariño. Ao final pensábamos que non podía estar, entón díxome se presentaba o libro, claro que sí, encantado, non? Fixo unha ilusión ademais presentalo, aínda que tamén foi iniciativa de Vicente a presentación. A presentación faise no marco do 8 de marzo, como sabedes tamén, que foi esta semana, pois pretendíamos tamén quitar, dar unha especie de acto moi humilde, moi pequeno, pero non por iso menos importante, para poñer en valor pois a obra dunha muller como a Natalia, tan nova como vedes, non? Que nasceu no 90, se non me equivoco, 99, tes 22 anos, claro, estaba pensando, 22 anos, pero estaba pensando en 90, son 2000. Como vedes, era moi deficiente en matemáticas no instituto, que si José, non? Nunca pasei dun 0 en matemáticas, e non sei como aprobei o bachillerato. Ben, pois Natalia decideu estaros aquí presentándovos este libro, que é o seu último libro. Ten un libro anterior, que tamén penso que terá unha difusión escasa ao millón de librerías, non o sei, non? Que é este libro que fixera sobre riscos
agrarios, non? Referido sobre todo aos accidentes laborais e agrícolas, con temas de tractores e así, un libro sobre prevención en riscos agrarios, que, bueno, veis que é unha rapaza que ten, por lo tanto, un É un manual de prevención, É un que manual de chamo eu, prevención, non? para mí. Eu non li o libro, eu non tenho... Pasa que, claro, a xente non lle fai caso, despois vemos esa prensa, os accidentes, os embarcamentos, e todos os tractores, e todo eso. Sí, claro. O libro chamase Prevención de riscos agrarios e gasto da morte, non? Tamén é un pouquiño o que empata con Susto, que tamén, como sabedes, é conocedor do gasto da morte, pero falarei despois dele. E Natalia, bueno, pois ten eses, agora estes 3 libros, e ademais diso, pois é colaboradora habitual na Voz de Galicia, e columnista na edición de Carballo. Tamén o último artigo publicado que eu saiba tamén é unha columna sobre o congro da gasto da morte, non? Da Muxía. Tamén famosos secadeiros de congro en Muxía, que me fixo ilusión no artigo, porque tamén eu, como traballei ali, pois tamén me interesaba este tema no seu momento, non? Además, conocía a familia que tiña esta explotación. Ben, no libro de Natalia, falaramos tanto ela como Susto, ela era uns poquinhos poemas tamén, para que vexades un poquinho o seu estilo, e despois, se queredes, podedes comprar algún exemplar que van a estar aí á venda. Esta editorial, bueno, vedes que está publicando moitísima poesía, sobre todo xente nova, pero non só. Está sendo unha das editoriais máis potentes hoxe en día na edición literaria, sobre todo, nomeadamente de poesía. E no caso de Susto López Carril, pois, como sabedes, é un veterano xornalista, non? Un dos pioneiros da Radio Galega, ademais, unha voz moi reconocida. Calquera persoa que lle fales de Susto López Carril, pois sabe que era, non? De feito, o meu pai dixenlle hoxe, non? Que ia estar con Susto López Carril, a quen tiña moito. Non me recuerdo. Dixo meu pai, home, Susto, dixo, sí, sempre o escoito e tal. E dime, joder, pois a ver se ides falar castellano ao Susto López Carril. E dixo, pero por que me dixe eso? E non sei castelán ou inglés, como vas comer con Mario, a ver o que bebedes e tal, non vai a ser que faledes outros idiomas. E dixe, non, tranquilo, que imos estar ben para a tarde, non? Ben, bueno, esquecín de dicir tamén que Natalia ten un vínculo con Vicente, aparte de que, bueno, son moi seguidores un do outro nas redes sociais. Natalia foi tamén recoñecida por unha asociación que hai na Argentina polo seu activismo por da erradicación da poliomielitis. Da poliomielitis. Que eu espero que aquí hai entidades que este tamén con Rosa, como eu estou metido nas entidades de aquí, espero que tamén estea no grupo apoiando as entidades de aquí, porque o tema estou facendo tamén unha labor por a loita, porque por o tema da lei esta nova lei que está saindo, a lei de memoria democrática, a nova lei, que na disposición 10ª fala tamén do tema da polio. Sí, eu esquecime a falar de antes, pasei mesmo, estaba falando de Susto. Ben, no caso de Susto López Carril, como vos dicía, é xornalista da Radio Galega. Falábamos antes de entrar así na presentación que unha das súas colaboracións máis conocidas actualmente é Mar de Ardora, que sae todos os sábados pola mañá emitido. É Ferrado e Medio. É Ferrado e Medio, que fala tamén é far diso, que fala do agro, tamén é outro vínculo ao domingo, a eso das 7 da mañá, home, son eu oyente dese programa, escoito sempre, teño que estar agora, e a veces ainda me durmo, pero... Teñes presentado o seu libro. Sí, claro, pois despois de aquí na mesa vamos. Bueno. É moi ben, non pasa nada. Ben, entón, o que pasa é que perdo o fío, sabes? Estou intentando recordar. Entón, xusto, pois, bueno, un xornalista que non... A ver, todos sabemos que é Susto López Carril, non? Ademais, bueno, incluso tamén esta semana, que foi a semana do 11M, dos atentados de Madrid, teño recordo perfectamente clavado daquela emisión na que ti retransmitiras boa parte do atentado, non? Durísima emisión. É así, non? Teño bo recordo, non? Durísima emisión, ademais había que falar da vertente galega, empezamos a descubrir que había xente galega despedidos ou mirando das fiestas. E logo o tema da autoría, non? Eu desde o primeiro momento negueime a apoiar a primeira teoría, non? Foi un programa durísimo. Si, bueno, que ese recordo, non sería ser deste recordos inventados, de escoitar chatina... Para mí, o Prestige, con diferencia, o que me marcou, a miña vida profesional marcou o Prestige. É un barco que me vai seguir hasta o último. Ademais, a Limuxía, que foi o punto cero, non? Logo 11M, logo os atentados terroristas, que todas as mañas nos anos do chumbo, non? De ETA.
Podo contar unha anécdota. Claro, claro. Ás 8 da mañá chamamos a Paco Vázquez, acababan de matar a Ernest Lluzo, que fora ministro de Sanidade. Paco Vázquez estaba pescando luras no peirao da Coruña e non sabía nada. Chamámoslo no móvil e puxos a chorar, pero a chorar desconsoladamente, tanto así que eu lle dixen: alcalde, se non pode seguir, non seguimos. Aquí de arriba, desde aquí para... E logo, bueno, os accidentes de barcos, non? O outro día que foi terrible, non? A guerra de Yugoslavia. Pero eu creo que o que me vai acompañar é o prestixio. Eu penso que, lamentablemente, vai me acompañar hasta o final. Lamentablemente ou positivamente. Pois se queres xa che dou paso a ti directamente e me quedará na Bueno, boas tardes, é un placer estar outra vez en Outes, non hai dúas sin tres. Estuve nas cosas dos Carpinteros da Ribeira, estuve no Festival de Cine do Mar, que para min é casi que xa unha tradición, e agora volvo aquí por terceira vez. Vou empezar cunha anécdota que me contou un día o exalcalde de Corcubión, Rafael Mouzo Lema. Foi invitado a Cuba, e Fidel Castro deu un discurso pequeno, 5 horas e media, 6 horas aquel día. Fora na zona de Camagüey. E ao rematar o discurso, Fidel invitou aos galegos a que foran con era de partir. Entonces Fidel dixo que vengan os galegos. E Castro chegouse ali e dixo de a Rafael Mouzo: e usted? E dixo: Corcubión, soy alcalde de Corcubión. Entonces Castro dixo: Corcubión, ayuntamiento situado a pocos metros de Cee e a poquísimos kilómetros de Finisterre. Pueblo administrativo. Luego está, fixe un pequeno mapa. Antes de llegar a Mujía, está el monasterio de Moraima. Situou Moraima. Siglo tal, siglo cual. E logo falolles do resurdimento galego, dos poetas do resurdimento. Castro era enciclopedista, é dicir, non é que coñecera Moraima, nin coñecía Corcubión, pero ele tiña un saber enciclopédico, é dicir, de atesorar recordos. Curros Enríquez foi unha das grandes figuras do resurdimento, un dos grandes poetas civis, o gran poeta civil de Galicia. O enterro de Curros Enríquez é a maior manifestación de pesar na historia de Galicia de todos os tempos. Foi na Coruña e foi un enterro absolutamente recordado para toda a vida. Curros Enríquez tiña un ídolo, que era Francisco Añón. É dicir, o gran poeta civil de Galicia tiña un ídolo, de tal xeito que o sitúa como guieiro dunha das súas obras, o guieiro do Divino Sainete. Cando chegaba aquí, preguntándome como podía abrir esta intervención, atopei na entrada o rostro de Francisco Añón e o bicentenario, que, se non me equivoco, deu de ser hai 10 anos, por lo tanto estamos nos 210 anos. E aproveitei para tratar de perfilar unha serie de ideas unidas a Natalia, que está hoxe aquí. En que se parecen Añón e Natalia? Primeiro, naceron no rural. Entre Boel e as Gándaras en Baíñas hai 28 kilómetros de distancia. Segundo, Añón era fillo de labregos acomodados. Logo a morte quedou na miseria, pero ese é outro asunto. E hai familia labrega tanto nos avós como nos pais de Natalia. Terceiro, Añón era ideolóxicamente comprometido contemporáneamente, progresista e anticlerical. Natalia é unha muller comprometida cos seus tempos, e alguén ve nas redes sociais, aparece nena da aldea, nena nacida na aldea, muller do século XXI. E o 8 de maio estivo aí representada. Eu sempre digo que este século será, se nos deixa a guerra, o século da muller, ou non será. Terceiro, empezaron novos a escribir, moi novos. Cuarto, escribiron do amor e do rural. Atopei un poema de Añón que se chama Amor apresurado, do ano 1869. E atopei un himno á agricultura do 1873 tamén de Añón.
Natalia empezou aos 16 anos, non aos 17 anos, creo que unha cousa así. Pero avancemos, hai máis datos. Moi cosmopolitas e variados nas lecturas. Añón viaxou moito. Escapou a Lisboa no ano 1800, despois da Revolución de 1845. É probable que Natalia non viaxara tanto, pero para ser cosmopolita non é necesario viaxar. Emmanuel Kant, o filósofo, que pasaba polo reloxo de Königsberg sempre a mesma hora, ás 12, era o home máis informado do seu momento naquel mundo, sin moverse de Königsberg. Él nunca marchou da cidade, nunca fixo un viaxe. Era moi contrario a facer viaxes, pero chegabanlle gacetillas, non había correo electrónico, pero chegabanlle gacetillas de todo o mundo, de todas as partes do mundo, e era moi informado. Sexto, escriben nos xornais. Añón escribiu nos xornais e Natalia escribe un xornal, ou nos xornais e nos digitais. Este asunto que pode parecer banal, non é, porque os escritores sempre escribiron nos xornais. Século XIX e século XX. Larra facía escritos nos xornais, por poñer un exemplo, e se collemos esa época crítica de España, como foi o 98, Unamuno, Ramiro de Maeztu, Baroja, todos escribiron nos xornais. Ortega y Gasset escribía artigos nos xornais antes de facer os libros. E temos un exemplo que é Valle Inclán, galego, que escribiu as súas famosas sonatas nos xornais. Melville, o autor de Moby Dick, é un xornalista que lle pregunta a un náufrago dun barco que foi atacado por un cachalote xigante. Aí está o xérmolo de Moby Dick. Quero decir que, como vedes, hai unha certa unificación entre esas vidas. Outro, Añón viviu momentos críticos do século XIX, momentos de revolucións, como por exemplo a Gloriosa, como por exemplo a Contrarreforma Absolutista. Añón viviu nunha España convulsa, nun continente convulso. A min, cando me preguntan que século elexirías para vivir se non viviras neste, eu sempre digo no 19, porque é unha época de revolucións, de cambios, de moitos cambios. E Natalia, unha idade tan temperá, está vivindo ni máis ni menos que unha pandemia e agora unha guerra de final imprevisible. Nacendo no ano 1999, ten esa capacidade. É dicir, malia que pareza que non, hai evidentemente concomitancias. Añón logo queda en Madrid, preside a Galicia literaria, e acaba arruinado, na miseria, en unha fosa común. Un día dixo un inglés no Faro Vilán, un xornalista inglés: si nosotros tuviéramos esta costa, la que va desde Camelle al Faro Villano, esto sería un centro mundial de visitas e tal. Tamén me dixo que eles sabían onde estaba soterrado Shakespeare, pero nós non sabemos, ainda non atopamos o corpo de Cervantes. Algo realmente inaudito. Como vedes, polo tanto, hai unha relación clara entre Natalia e Francisco Añón, é dicir, concomitancias, moitas concomitancias. Este libro, recordaba antes en Santa Comba, empeza con un naufraxio. Jacques Prévert, o escritor francés e cantante, escribiu O Guardián do Faro, que é unha obra pequena pero maravillosa. Un fareiro padece cada noite ao comprobar como os paxaros atraídos polo resplandor do faro se precipitan contra a torre e se golpean. Movido pola compaixón e pola piedade, pois non quere que morran máis paxaros, decide apagar a luz do faro. Entón, a noite na que decide apagar a luz do faro hai unha densa néboa e se achega un cargueiro ao cabo, pode ser Fisterra, o Vilán, Touriñán, o que queirades. Se desorienta o barco en medio da escuridade da néboa e choca contra as rochas. O barco naufraga. O barco vai cheo de paxaros, de milleiros de paxaros procedentes de África Central. Esta historia, que é moi breve, pero que é un encanto, fala da compaixón, fala da piedade, algo que está faltando nestes tempos. No libro de Natalia hai moita compaixón e moita piedade polo ser humano,
e polas súas paixóns. A segunda palabra que aparece no libro é delirio, e creo que estes tempos poden representar perfectamente esa palabra. Creo que o título está moi ben escollido e máis nestes tempos. Acabo de ler hai un momento nun informe publicado, por certo, por unha revista china, que agora mesmo temos suficiente armamento nuclear para destruir toda a vida sobre a Terra, falo tamén da vida animal, pero non só para eso, sino para cambiar a órbita da Terra. É dicir, podería haber esa posibilidade. Eu pregúntome, onde están os tesouros de bondade, de inteligencia que nos poida salvar? O amor. Vou recoller aquí un texto dun suicidio que tivo lugar na Coruña na década dos 20 do ano pasado, do século pasado. Di o escritor: aquel suicidio me fascinó durante mucho tiempo. En un barrio coruñés, un estudiante y su novia se dieron muerte en el jardín de un restaurante. Se sabía que estaban apasionadamente enamorados el uno del otro. Sus familias, que se conocían, mantenían relaciones excelentes. Cuando se le practicó la autopsia, a la muchacha se descubrió que era virgen. En apariencia no existía ningún problema, ningún obstáculo para la unión de aquellos dos jóvenes, los amantes de Coruña. Se disponían a casarse. Entonces, ¿qué pasó? ¿Por qué aquel doble suicidio? No aportaré gran luz sobre ese misterio, pero ¿acaso un amor apasionado, sublime, que alcanza el nivel más elevado de la llama, es incompatible con la vida? Es demasiado grande, demasiado fuerte para ella. Solo la muerte puede acogerlo. Este libro fala de amor, fala de delirio, fala das diferentes fases do amor, da preocupación polo amor e das dificultades que ten. Pero tamén, insisto, fala da compaixón e da piedade. Eu, cando vexo alguén inocente, xúlgome con moita severidade. Un can mallado a paus, a mirada dun can mallado a paus, ou, por exemplo, un velliño que nos tempos de internet non atopa a dirección do médico que vai a visitar en Santiago. Faltanos probablemente inocencia, non, para medir estes tempos. E o libro que reclama precisamente é sobre todo menos ficción, menos datos, menos posibilidades, menos guerras, máis fabulación, máis utopía. É unha palabra complicada que é desrealizar a realidade. Estamos tan saturados, tan informados permanentemente, que necesitamos desrealizar a realidade. A vosa asociación nace en tempos de guerra, o 2004. Estamos en tempos de guerra. E cando alguén di que é imposible que esta civilización non teña guerras, está mentindo. Porque tamén para aquí viña recordando que Creta foi capaz de vivir centos de anos en paz. En Creta non había exércitos. Só había poetas, xente que pintaba golfiños, e a xente vivía en comunidade espiritual. Había transaccións económicas para non morrer de fame, punto. Hai unha frase escrita por un poeta, por un escritor latino, romano, que di: si vis pacem para bellum, si quieres la guerra, prepara la paz. É unha frase terrible, tan terrible que unha das partes desa frase, para bellum, quedou como unha marca dunha pistola. Nestes tempos nos que estamos tan necesitados de palabras e tan necesitados de compaixón e de piedade, temos, polo tanto, ante nós un libro que axuda precisamente a fuxir de todos eses mundos e de todos esos problemas. Pensamos que íamos cara aos felices anos 20, que volvíamos 100 anos atrás para unha época esplendorosa, e empeza xa a haber ensaios, películas e libros que falan de que estamos regresando a unha época que Natalia non viviu, pero sí que foron os anos 70, a década dos 70. Crise económica, crise do petróleo, crise enerxética, moita dureza, e logo chega a época neoliberal. Chega Reagan e chega Thatcher. Isto pasa nos anos 70, en España, transición política, etc. etc.
Nos 70, Natalia ni siquiera era un proxecto. Ni siquiera era un proxecto, porque nace no ano 1999. Pero os que vivimos os anos 70 e logo vivimos a década dos 80, que foi bastante ben distinta, sobre todo a nivel musical e a nivel de costumes, pois témolo bastante na cabeza. Non vos preocupedes, non vou facer como Castro. É probable que o poidera facer, pero non quero emular a Castro nas 5 horas e media de discurso. Simplemente decirvos que é unha honra para min estar aquí e volver a estar con Natalia. Síntome, ademais, nun espazo moi agradable. Moitas gracias. Muchas gracias por tus palabras, por la presentación tan bonita. Natalia, entón, se queres, pois... Por suposto, en primeiro lugar, moitísimas grazas por asistir hoxe a este acto. A verdade é que nunca estiven tampouco en outros, pero sei que vou volver este ano porque estou ofrecida a San Campio. O ano pasado estivo miña curmá Tatiana, ca que traballo dende fai anos. Ela comentárame de que nunca vira un santo momificado de tal maneira. Ela non é crente, como a min, porque eu sí que son, non creo na igrexa nin na institución, pero confésome moi crente. Creo que a todos nós, sexa unha parte real, unha parte científica da nosa mente ou algo que nos une a nosa propia conciencia, a religión é nos necesaria, sobre todo cando nos sentimos desesperados na vida, ter algo que nos aferrar, algo que nos dé a esperanza. Entón eu sí que me considero crente. Entón ela díxome que a levaran para quitarlle o mal de ollo que lle pudera vir na vida. Eu rimo un pouco con ela, pero tive un ano tan esplendorosamente malo en tantos sentidos que chegou un momento que me ofrecín a San Campio, da mesma maneira que cando era pequena me ofreceron a Santa Lucía, e iso cambiou pois a miña saúde. Entón este ano teño pensado volver aquí, volver a esta terra que hoxe me acolle para cumprir unha promesa. Estou segura que me ha de valer. A verdade é que recordando as palabras de Ramón, faime moita ilusión acordarme daqueles anos. A verdade é que levo únicamente 6 anos escribindo, é bastante pouco tempo. E acórdome que empecé a escribir porque estaba facendo un proxecto con as compañeiras para a Universidade Pablo de Olavide. É dicir, a mente nunca nos parou demasiado. E acórdome que queríamos enmarcalo na lenda negra que hai en torno á Costa da Morte, dos Raqueiros, de toda a historia que envolve este lugar tan máxico. E a miña compañeira díxome, pois vamos a Ponte do Porto e vamos a xuntar Rafael Lema. De feito, meu bisavó é da Ponte tamén, e meu bisavó xa non, sería meu tataravó, é dicir, teño raíces alá. E fomos, eu acórdame que me sentei como se fose Xusto López Carril en fronte de Rafael Lema, e lérame no día antes 4 libros del, e solteille. Gustoume o Capitán Araña, pero parece un pouco copia da Expedición ao Pacífico de Marilar Aleixandre. E díxome, xa, bonita, pero díxome con outras palabras, pero eu me dicir, mira, que saibas que publiquei eu antes que a Marilar Aleixandre. Entón, acórdame moito, pois, de como ás veces tamén é necesaria a humildade, que por moito que saibas, tamén é preciso ter os pés na terra e afrontar a vida con humildade. E a partir de aí, pois, se xurdiu unha gran amizade con Rafael, con seu irmán tamén, e tamén empecé a escribir. A verdade é que contaba onte en Santa Comba que Vaos para min é a raíz. Comentaba yo a Ramón que o libro en sí non ten un gran interés, non está históricamente vinculado, non é unha gran xoia ensaística, nin moito menos, pero fixo posible que no ano 2016, cando se facían 50 anos da entrada do encoro, da apertura das presas, pois se falase do que ocorreu naqueles anos, naquele ano 66, en como botaron a xente das súas casas, de malas formas, en como únicamente unha persoa se atreveu de forma tácita e rotunda a confrontarse
cando os demais veciños non puideron outra cousa que coller as indemnizacións e marchar. A verdade é que é unha historia durísima e supoño que algún día alguén se atreverá, xa o fixo Lois Oreiro no seu momento, pero habería que darlle outra volta e contar todas as intrahistorias que hai neste suceso, porque é tristísimo. Falamos agora da pobreza enerxética que tanto se di nos medios, pero na aldea de meus avós, nos anos 80 largos, tendo en fronte o encoro da fervenza, dándolle a carburos metálicos, que foi o que posteriormente lle vendeu a Ferroatlántica, os terreos, por unha miseria, basicamente, terreos tremendamente fértiles, eles carecían de luz eléctrica. E saían nos xornais reivindicando que alguén se acordase deles porque era unha total injustiza. É dicir, que a pobreza enerxética non é de agora, senón que é unha realidade que habita dende sempre nesta España, que moitas veces daría para máis dun ensaio sobre este tema. E despois hai moitísimos temas, como por exemplo as minas de rutilo, que se fala moito dos minerais estratégicos que fornecen as guerras, e meus avós traballaron nas minas de rutilo cando se empezaban a explotar nos vaos, aínda que verdadeiramente non houve unha proxección a posteriori porque non eran rentables. Entón, naqueles anos, iba a calquera lado, e sobre todo nos tanatorios, era moi famosa cando aparecía, porque me chamaban a rapaza dos vaos, as persoas maiores, aí ven a rapaza dos vaos. E un ano despois, cando publiquei Prevención de riscos agrarios na Costa da Morte, era a rapaza dos tractores, porque falaba dunha realidade moi esquecida, que é a relación entre os accidentes de trator e a crise demográfica en Galiza, onde se repite un mesmo patrón, persoas maiores de 65 anos que moitas veces utilizan o trator incluso para ir á farmacia porque non teñen outros medios, porque non hai un relevo xeracional, e sobre todo unha maquinaria antiga onde moitas veces nen sequer hai estruturas de protección homologada. E moitas veces, sobre todo políticos, municipais, etc., denuncian que é porque os gandeiros non están ao día, non se queren modernizar, non teñen interese pola prevención, pero moitas veces non entramos nas realidades das familias, nas realidades que habitan os concellos, nos nosos gandeiros, que moitas veces non poden acceder a modernizar as súas explotacións e a investir en estruturas de protección que lle axuden a evitar este tipo de accidentes. Entón, a verdade é que é moi interesante porque non hai precedentes reais non fomentados por institucións que falen deste tema abertamente e sobre todo porque temos moito que aprender de outras comunidades como Castela que teñen experiencia neste tipo de accidentes porque traballan con xornaleiros onde había moitas interferencias lingüísticas que desembocaban moitas veces en accidentes mortais. Entón, gustaríame que nun futuro houvese unha complementación entre a seguridade e a proxección de Galiza, porque estamos vendo, xa o vimos na pandemia, que necesitamos cultivar, que o sector primario non pode ser unha porcentaxe mínima, senón que ten que ser predominante, cando menos, e que non podemos fuxir todos cara á terciarización, porque verdadeiramente nos momentos de necesidade vemos que as exportacións e as importacións non nos poden salvar como sociedade. Entón, gustaríame que a partir deste libro me dixesen a rapaza do amor, cando menos, xa que por un lado son a rapaza dos tractores, por outro a rapaza dos vaos, que agora sexa a rapaza do amor, non que me chamen Cupido, pero polo menos que sexa algo agradable. A verdade é que este libro se estouse na pandemia. Eu creo que dende o ano 2020 ata agora, a miña propia vida tivo momentos álxidos, momentos de debacle. Era basicamente o que quería expresar neste libro, que ten referencias a Federico García Lorca, a Gabriel García Márquez, tamén a Xavier Ponte do Campo, que é un dos meus escritores galegos de referencia. Penso que é un dos escritores que mellor define o medo na súa proxección literaria.
Hai moitos escritores como Agustín Fernández Paz que falan do medo, pero verdadeiramente Xavier Ponte do Campo facía que sentise o medo a través da súa novela, e cando podes evocar no lector un sentimento así, verdadeiramente creo que logras fomentar un xénero tan difícil como o relato. As ilustracións que vedes no libro, hai algunhas, están feitas por min, son froito dun último instante onde precisaba algo que a través de algo gráfico tamén reflectise a realidade que quería proxectar nos poemas. Eu son neta tamén dun pintor que viviu a guerra, que foi padioleiro na batalla do Ebro, que verdadeiramente está esquecido, seguramente porque a súa prole e a súa descendencia non soubo xestionar o grande pintor que foi, considerado pois o autor do segundo Guernica de España. E a verdade é que as miñas raíces tamén son el, e quería de alguna forma facerlle un homenaxe a meu avó Manuel de Motero, e a verdade é que poder de alguna maneira expresar a pintura, aínda que é totalmente diferente a súa técnica, para min tamén foi importante. Falábamos antes da polio. A verdade é que teño o luxo de colaborar con Rotary, que é unha asociación que domina o mundo, que está presente en todos os países. En España a verdade é que é bastante menos, hai moi pouca proxección, pero intentan sobre todo axudar a enfermidades como a polio, que moitas veces a sociedade, a política, invisibilizou as vítimas, e tamén axudar a mocidade a que non se perdan, a facer programas adaptados que permitan que non caian nas drogas e en malos hábitos. Entón, para min foi un auténtico luxo poder axudar na medida do posible a causa e vincular. Hai un poema neste poemario que falas da ELA como enfermidade, pero que tamén se podería refletir en calquera enfermidade que nos pode abater. Eu tiven, pois, como a todos nós, a posibilidade de ver moita xente que quería morrer de cancro, de outras enfermidades. Entón penso que cando unha persoa sabe que vai morrer, ten a necesidade imperiosa de facer ese proceso de adaptación á morte. E moitas veces escoito a xente que está en procesos terminais dicir que está preparado para a morte, pero é algo tan cru, é algo que non podemos pensar de maneira racional, que eu penso que ninguén está preparado cara a morte, porque é algo que nunca vivimos. É unha primeira experiencia que verdadeiramente forma parte da fin dun ciclo, é o comezo de algo que non sabemos se verdadeiramente incluso existirá. Entón vou vos ler este extracto de ela, que é así: caeron as primeiras follas do outono en col da casa, e non tiven forza abonda para recollelas. Emerxeron as primeiras cedras nos bordos dos tellados, e deixeille continuar coa súa particular cruzada. A cotío intentei apresar cos meus dedos as camelias herodias, que floreceron con paixón e saña, e só logrei romper os seus pétalos contra o chan. No inverno chegaron as súbitas chuvias. Entre a emoción de ver as gotas esvarando polos cristais, esquecín por un instante que non podía sentir co tacto a súa friaxe. Cando volveu chegar o outono, co seu cheiro acedo a follas caducas, non quixen ver como se espían as árbores, nin quixen saber máis das cedras, que recobren furiosas o noso patio, engarzadas como esmeraldas preciosas. Abarrocín ata o canto dos paxariños na Candeloria, as chuvias primeiras, e quen sabe, a vida toda. A verdade é que nunca o contei, pero a persoa na que a meirande parte dos poemas que recobren este libro está inspirada, pois a persoa que me inspirei, a persoa que é a protagonista,
encarguelle no seu momento facer o prólogo. E díxome que non, pero a resposta non foi esa. A resposta foi exactamente: non son a persoa que buscas, nin son a persoa idónea para facer o prólogo do teu libro. Teño unha relación maravillosa con el, pero verdadeiramente aquelas palabras non as entendín naquele instante, pero despois, cando encontrei con Xusto esa simbiose de entender a obra, de facer tantas lecturas que verdadeiramente enriquecen o libro, con ese linear maravilloso, pois entendín as palabras. E a verdade é que me volvín a reafirmar que o destino o envolve todo e nos leva a estar hoxe aquí en Outes presentando e contando isto por primeira vez. Entón, con Do amor e o delirio, quería contar en definitiva todos os sentimentos que nos levan a ser quen somos, como o amor move o mundo, como nos ensina a cara máis doce de nós mesmos, pero tamén as aristas que máis descoñecemos de nós. É moi importante porque o amor é un sentimento tan vil e caprichoso que nos amosa as verdadeiras facianas de cada quen e, sobre todo, de quen somos, porque, falando da cultura xaponesa, din que temos tres caras: unha cara que amosamos externamente, unha cara que amosamos cara aos nosos próximos e unha cara que só ensinamos a nós mesmos. Ás veces descubrimos que a cara que amosamos a nós mesmos nen sequera nós a coñecemos. Entón, quería dicir con iso que fagamos, vivamos máis o amor e menos a guerra. Moitas grazas. Ahora, onte en Santa Comba abrimos un turno de penso que ao menos, se queredes, preguntas. Dixer unha cousa antes de que faledes, que quedo impresionado coas túas palabras tamén, Natalia. De Xusto López Carril tamén quedou impresionado, pero xa máis non nos esperábamos, non? Porque seres un gran veterano na radio. Deixaba apuntar incluso as cousas. E falabas das tres vidas, non? García Márquez, porque acaban de descubrir que tiña unha filla segrera con unha xornalista, decía o biógrafo oficial: hai tres vidas, la pública, la privada e la secreta. Coñece esa frase. E outro asunto que para min biográficamente vou non contar: eu estuve en San Campio tamén, porque librei da mil, do servicio militar. Entón o meu pai dixome: tens que ir a San Campio. E fui a San Campio, e gracias a él librei da mil. Gracias a él, o destino e a unha serie de azares que tamén son fundamentais. É un dato biográfico que non é decisivo, pero que sí é moi interesante. Eu sempre estive no oso dos fusiles, tuve moita sorte. Nada, quería decir eso, que a mí Natalia me recorda a esas pelis de Woody Allen, cando hai rapaces tan novos, rapazas, tan talentosos con 21 anos, que son novelistas, que son guionistas, que non sei que, non? Eu pensaba esta mañá, dixe, joder, este rapaz ten 22 anos e fai o que nós facemos en 40 ou 50 anos, non? Ou ni siquiera. Ou ni siquiera. E, bueno, ben, vedes que o que acaba de decir, non? E como fala, e como se expresa, que me das a máis grande envexa do mundo, Natalia. E que te deseso moito sorte con o teu libro e con todos os teus proxectos. Ben, se queredes intervir entón, Vicente. Onde está o amor feito de sonos? Porque ven os meus ollos, eu non vexo
home vello que me pecha as portas sin eu dentro. Quen puidera ser fonte pra matar a sede e ter leito de espuma onde deitarse. Quen puidera ser terra e ver medrar unha vida sin cadeas que te aten. Onde está o amor feito de sonos? Porque ven os meus ollos e eu non vexo. Quen pariu a soedad de un home vello que me pecha as portas sin eu dentro. Onde está o amor feito de sonos? Porque ven os meus ollos e eu non vexo. Quen pariu a soedad de un home vello que me pecha as portas sin eu dentro. Onde está